Galicia solicitou ao Goberno central que pida á Unión Europea un adianto do cupo da sardiña do 2025 para setembro e outubro. Os cerqueiros da comarca quedáronse a súa maioría sen especies que capturar. A cota de sardiña fixada para os barcos galegos e da comarca capturou 6 semanas. Algúns cerqueiros puderon continuar traballando ou mercar cupo do Golfo de Cádiz, pero pouca cantidade queda xa. A grande parte dos barcos non poden pescar este peixe azul e para evitar que se teña que amarrar a flota, a Consellería do Mar solicitou ao Goberno central que pida á Unión Europea un adianto da cota de sardiña do 2025 para xa. Comunicáronos que iban a pedir o 5% de cuota de sardiña, un adianto do ano que ven, estamos á espera. Bueno, pero o día 1 xa ven a bolsa común. Por lo tanto, non sei a que están esperando. Eu creo que é pertinente que idean xa algo para que os barcos podan pescar, porque nestes momentos non están pescando nada, xa que non teñen opción a pescar. Xa que agora mesmo non teñen cota disponible de ningunha especie. Segurelo non hai, e sardiña non teñen cuota. Si é verdad que algúns sí compraron algunha, moi pouca, bueno, están atraendo a terra, pero a verdade é que non chega para nada. Son 3-4 barcos que estamos collendo e o resto de 24 pois están parados. Debido ao baixo valor que está a ter en lonxa, sostén que a flota galega non lle compensa mercar cota de sardiña ao Golfo de Cádiz. Non merece a pena arrendalo, xa que non é pertinente. É dicir, os que si tiñan as apalabradas de antes, a un precio de 15-20 céntimos, pois si están salindo adiante. Agora xa están vendendo 50-60, e creo que xa non é pertinente, xa que a sardiña está ao mesmo precio, 60, 70, 80, a máis grande a 1 euro, 2 euros, pero aquí o que está salindo é máis mediano e non é factible. Aínda que a toda agora non ven avances dende Bruxelas para contar neste mes e en outubro co 5% da cota do vindeiro ano. Non sei se dan o 5% para acabar este ano, pero si é verdade que desde as cofradías estamos mandando comunicados nos cuales non pode ser que teñamos a costa chea de peixe e non podemos pescar. Simplemente se se compra cuota ou se intercambia a especie. Por lo tanto, creo que teñen que tomar medidas nas cales podamos pescar toda a temporada de sardiña e non a media campaña ter que plantar o peixe. Temos sardiña bastante, está toda a costa chea de sardiña, e na nosa zona non temos cuota. É increíble porque estando a especie totalmente rehabilitada, creo que é totalmente coherente que poder pescala e non ter que comprar noutras comunidades para poder pescala. Se a especie non está recuperada, son o primeiro que di que non se pode pescar e non se pescará, nin comprando, nin alquilando, nin cedendo. Pero reitera que se está recuperada, os profesionais deberían de ter a opción de poder capturala. Un top ao día en toda a campaña da sardiña, que non é o caso. E apunta que agora a sardiña está nun momento óptimo para o seu consumo.